distintos tipos de terceira declinación en oclusiva veñen determinados polo grupo consonántico final da raíz. Son os seguintes: oclusivas labiais, con raíces que rematan en pi, beta ou fi, por exemplo, fleps, flebos; oclusivas velares, tamén chamadas guturais, que son raíces que rematan en capa, gamma ou gi, por exemplo, filax, filacos; oclusivas dentais, con raíces que rematan en tau, delta ou zeta, que se subdividen en masculinas, femininas, por exemplo, pais, paidós, e neutras, como soma, sómatos. No primer caso, se lle quitamos a terminación do xenitivo singular, a palabra fleps, flebos, quédanos a raíz flep. Polo tanto, esta palabra pertence ao grupo das oclusivas labiais. No segundo caso, pertencería ao grupo das oclusivas velares. No terceiro, ao grupo das dentais. E no cuarto, ao grupo tamén das dentais, pero neste caso temos que dicir que se declinaría polo apartado neutro, porque é unha palabra neutra, como indica o artigo que sigue ao xenitivo. Estas son as características da declinación oclusiva labial. A raíz flep manténse sen cambios en toda a declinación. Aínda que no nominativo, evocativo singular e no dativo plural aparece escrita com si, en realidad non hai cambio real da raíz, porque esa psi oculta unha labial máis unha sigma. Isto ven dado porque, por exemplo, no nominativo singular engádese unha sigma á terminación en labial e o resultado é esa psi. O acusativo singular engade a, por acabar en a raíz en consonante, e os restos dos casos engaden as terminacións habituais da terceira declinación. No caso das oclusivas velares ou guturais sucede moi de forma moi semellante ao que ocurría nas oclusivas labiais. A raíz, en realidade, non cambia ao longo de toda a declinación, a pesar de que no nominativo vocativo singular e no dativo plural aparentemente aparece unha consonante distinta, o axi, pero está vendada pola suma, por unha forma de escribir, que é o conxunto da gutural máis a sigma. Eso dase no caso nominativo vocativo singular, no dativo plural, porque polo contacto entre a gutural, o velar, máis a sigma. Vemos tamén, por tanto, que no nominativo engádese unha sigma, o vocativo é igual ao nominativo; o acusativo, como a raíz acaba en consonante, engádeselle unha a, e o resto das terminacións son as normais, as naturais da terceira declinación. No caso das dentais, a raíz tamén mantén en xeral a súa forma. Sin embargo, temos que ver que no nominativo evocativo singular aparece sin delta. Isto prodúcese porque a dental, ante unha sigma, elídese ou desaparece. Esa é unha regla fonética do grego: unha dental ante sigma desaparece. O mesmo ocurre co dativo plural, que tamén se encontra a dental con unha ca sigma do dativo. No resto dos casos non se produce ninguna elisión ni ningún fenómeno fonético digno de mención. O acusativo tamén toma a por ser en unha raíz acabada en consonante. En canto aos neutros, a raíz perde a dental final, tau, no vocativo e acusativo singular, pois unha dental, é unha regra fonética do grego, non pode ser final absoluta de palabra. Neste caso, elídese. Ademais, igual que ocurría nos masculinos e femeninos, unha dental en contacto con sigma
tamén se lide, desaparece. De aí o caso de soma sin indativo plural. Nos demais casos, só se engaden as terminacións habituais dos neutros da terceira, sen máis cambios.